Saúdos, que tal? Boas tardes. A Xunta activa para mañá alerta vermella por chuvia no interior de Pontevedra. Acabamos de coñecer a información e é importante porque suspéndense as clases e o transporte escolar durante toda a xornada nos centros educativos e escolas infantís do interior desta provincia de Pontevedra. Na provincia de Ourense actívase tamén a alerta laranxa e suspéndense as actividades no exterior dos centros educativos en varias zonas. Hoxe o vento segue soprando con forza na costa. De feito, amencemos con refachos superiores a onte. A máxima en Muras superou xa os 150 km/h. Podemos acercarnos ao mar con este tempo, que despois ten que ver un helicóptero, e non ten ningún sentido. Ya desde este viene una ola, el mar ya sabemos cómo es y vamos, que no la contamos. E por iso, neste telexornal imos estar moi atentos á situación no mar. Alejandro Álvarez. Sí, aviso vermello en todo o litoral da provincia da Coruña e tamén da provincia de Lugo por ondas que poden superar os 10 metros de altura. O que toca agora é extremar as precaucións. Nas últimas horas a cota de neve situouse nos 1000 metros esta mañá e deixou de nevar. Choveu con intensidade na zona do macizo central e a situación mellorou moito nas estradas, tamén na rede secundaria. Con todo, aínda queda moita neve acumulada, sobre todo nas aldeas de alta montaña, onde seguen traballando as quitaneves Arreo. E unha semana despois do accidente ferroviario de Adamuz, a localidade cordobesa acolleu hoxe unha misa funeral na honra das vítimas. Unhas 500 persoas participaron na Eucaristía, a que asistiron ademais de representantes institucionais, algúns dos veciños efectivos das forzas de seguridade no que participaron no rescate das vítimas. Mentres a investigación continúa, nas últimas horas xurdía outra hipótese extraoficial que o Irio comezou a descarrilar nun punto de soldadura onde se fusionan un treito de vías sen renovar dende 1989 con outro completamente renovado. E no concello valenciano de Sueca están consternados. Un home matou o amigo do seu fillo, de tan só 13 anos. A vítima acudira á súa casa para axudar o fillo do presunto homicida cun problema informático. Polo de agora, descoñécese que motivou a agresión e barállanse varias hipóteses. Foi o propio agresor quen acudiu ao cuartel da Garda Civil para confesar o crime e entregarse. O concello xa decretou 2 días de loito oficial e o equipo de fútbol no que xogaba suspendeu os partidos que tiña programados pro día de hoxe. E tamén imos sondar as ganas de festa que hai en Xinzo de Limia. Andrea Otero. Sí, xa está en marcha o entroido de Xinzo de Limia, que vai durar ata o vindeiro 22 de febreiro, case un mes de entroido. Agora, como vedes aquí na Praza Maior, xa están quentando motores para esta tarde, porque hoxe toca domingo fareleiro. Unha semana despois do accidente ferroviario de Adamuz, a localidade cordobesa acolleu unha misa funeral na honra das vítimas presidida polo bispo de Córdoba. A caseta municipal de Adamuz estivo ateigada durante a celebración da misa funeral na honra das vítimas do accidente ferroviario. Unhas 500 persoas participaron na Eucaristía, en que tamén estiveron representantes da Junta de Andalucía, Deputación de Córdoba e do Concello de Adamuz. Venimos con el corazón herido por lo sucedido el domingo pasado y nos ponemos ante el Señor para pedirle la pronta recuperación de los heridos, para encomendar a su misericordia a quienes han fallecido y para sostener con la oración a su familia. Na cerimonia interviñeron algúns dos veciños e efectivos das forzas de seguridade que participaron no rescate das vítimas. O bispo de Córdoba, Jesús Fernández, presidiu a celebración en que tivo palabras de agradecemento para todos os que acudiron na axuda dos damnificados. Llegados de Adamuz, de Villafranca, de otros lugares, buenos samaritanos que rescataron a los heridos de los vagones, ofrecieron los primeros auxilios, los trasladaron. Dios estaba allí, en los servicios de emergencia, en los médicos, en los psicólogos, en los sacerdotes, en las fuerzas y cuerpos de seguridad, en los responsables políticos, municipales, autonómicos y nacionales, que supieron coordinar la atención a los damnificados. A cerimonia estivo presidida pola imaxe da patroa de Adamuz, a Virxe do Sol.
Atrás queda unha semana fatídica para a alta velocidade española con 45 vítimas mortais, 22 feridos aínda ingresados en hospitais e moitas incógnitas. O domingo pola noite saltaba nova. O descarrilamento dun tren irio na localidade cordobesa de Adamuz causaba polo menos 2 mortos. Despois foise ampliando a nova. Soubose que se producira un choque cun Albia e o número de vítimas mortais aumentaba. A madrugada do luns foi tensa para os servizos de emerxencias. Ese día comezan a chegar as autoridades. Van ampliando os detalles. Comunícase que pasaran 20 segundos entre o descarrilamento do Irio e o choque co Albia, unha escasa marxe pro freado do segundo tren. Creo que es un día de dolor para toda España, para todo nuestro país. Que le debemos a las víctimas y a sus familiares saber exactamente qué ha pasado. O martes chegan os reis a Adamuz e o número de falecidos aumenta a 42. Ese día o ministro Óscar Puente fala da infabilidade do AVE, pero entre o mércores e o xoves vai cobrando forza a hipótese dunha rotura na vía. Finalmente, o primeiro informe de investigación divulgase o venres e xa se fala dunha fractura nun carril. En concreto, sinálase que esa rotura provocou un chanzo na vía que deixou marcas de rodadura no tren irio. Las causas del accidente que se centran en una posible rotura del carril previa o simultánea al paso del tren descarrilado. A seguridade ou inseguridade da alta velocidade española está no debate público e o venres Feijóo insistía en que a traxedia xera temor nos usuarios. Cada pasajero que se sube a un tren con intranquilidad es una víctima colateral de lo ocurrido. Esta fin de semana ultimábanse os traballos de retirada dos vagóns sinistrados. Nas últimas horas xurdía outra hipótese extraoficial, que o Irio comezou a descarrilar nun punto de soldadura onde se fusionan un treito de vías en renovar desde 1989 e outro completamente renovado. Albíscase unha posible clave do accidente que deberán dilucidar os equipos de investigación. Pois o PP pediu hoxe a dimisión inmediata do ministro de Transportes por mentir nas explicacións sobre o accidente de trens en Adamuz. Mentres, o presidente do Goberno amosaba todo o seu recoñecemento a Puente pola súa xestión nesta traxedia. Todo mi reconocimiento al ministro de Transportes, Óscar Puente, que está gestionando y dando la cara desde el primer momento de esta tragedia. Todo menos admitir que la vía fue renovada parcialmente y no completamente. Mentir así, a la cara de los españoles, invalida a Óscar Puente para continuar al frente de este ministerio ni un minuto más. A petición de dimisión únese á oposición en Cataluña, que afronta un día máis en trens de cercanías porque se mantén suspendido o servizo de Rodalíes. A medida afecta a uns 400.000 viaxeiros. O Govern reforzou as liñas de buses interurbanos para garantir os desplazamentos. 12 equipos técnicos revisan o estado das vías logo dos últimos desprendementos. Este domingo volven reunirse representantes do Ministerio de Transportes con cargos da Generalitat, Renfe e Adif para repoñer o servizo o antes posible. O líder de RC pedía a dimisión do ministro Puente e a conselleira Silvia Paneque. Si ja estan dimitits de les seves responsabilitats, doncs també haurien de dimitir en aspectes formals. Els hi demanem que dimiteixin perquè, no perquè siguin responsables en termes personals de la crisi, sinó per la seva incapacitat manifesta a l'hora d'afrontar-la i a l'hora d'explicar-la. En Portugal, a liña ferroviaria de alta velocidade entre o Porto e Lisboa, que debe conectar con Galicia, arrinca con atrancos. Neste mes de xaneiro debían ter comezado as obras do primeiro tramo e a asinatura do segundo, pero nin unha cousa nin a outra aconteceron. Brais Suárez. Pois si, dende o Ministerio de Infraestructuras din que os prazos de explotación do proxecto continúan intactos tanto para o Porto Lisboa como para o Porto Valença. Pero a realidade é que as obras do primeiro tramo que debían estar xa en marcha non avanzan. O consorcio encargado do proxecto propuxo mudanzas substanciais para a estación de Vilanova de Gaia e máis para a ponte que cruza o Río Douro. Medio Ambiente di que iso non encaixa co que xa estaba aprobado e o retraso mínimo será até xuño, 6 meses. Peor é a situación no segundo
do tramo ata Beiro porque a sinatura do contrato demorará, ollo, un ano ata xaneiro de 2027. Isto levanta dúbidas sobre o compromiso de que a liña estea activa no 2032. En canto á conexión ata Valença, decorren os estudos xeotécnicos que deben entregarse á Axencia de Medio Ambiente neste mesmo trimestre. A liña debe estar operativa tamén en 6 anos e aínda faltan por coñecer os detalles da nova ponte sobre o río Miño. No Concello Valenciano de Sueca están consternados. Un home matou o amigo do seu fillo de tan só 13 anos. A vítima acudira á súa casa para axudar o fillo do presunto homicida cun problema informático. Por de agora, descoñécese que motivou a agresión e barállanse varias hipóteses. Foi o propio agresor quen acudiu ao cuartel da Garda Civil para confesar o crime e entregarse. O Concello xa decretou 2 días de loto oficial e o equipo de fútbol no que xogaba a vítima suspendeu os partidos previstos para hoxe. Estamos todos rotos de dolor, me moqueo también toda la noche sin dormir, yo también con pesadillas en casa que puede ocurrirnos a cualquiera. Es que ya no sabemos qué está pasando en el mundo, ¿no? En este pueblo. Es que la gente se está volviendo cada día más loca. De volta ao exterior, nos Estados Unidos sucédense as protestas pola morte a tiros dun home a mans de axentes da Policía Migratoria. Alex Jeffrey, de 37 anos, é o segundo estadounidense morto este mes por disparos dos axentes federais de inmigración en Minneapolis. O suceso produciuse o sábado no marco das protestas polas redadas contra inmigrantes. Axentes federais mataron a tiros a Alex Preti, un home de 37 anos. Segundo o Departamento de Seguridade Nacional, o axente da patrulla fronteiriza disparou en defensa propia despois de que o home que ia armado se resistise á detención. Pero os vídeos gravados por algunhas testemunhas desminten esta versión e apuntan a que o axente puido disparar despois de que o home fose reducido desarmado. Estas grabacións enseguida se espallaron polas redes sociais desatando moreas de manifestacións e protestas. As autoridades locais tratan de evitar que escala a violencia na cidade reforzando a presencia policial, pero os disturbios continúan dende o sábado nunha cidade que leva semanas de protestas. O gobernador de Minnesota, Tim Walz, cualificou o caso de repugnante e pediu a retirada inmediata dos axentes da Policía Migratoria, unha petición a que se sumou o alcalde de Minneapolis. Este é o segundo incidente deste tipo en só un mes nun estado marcado pola crise xerada pola política migratoria do presidente Trump. E no meteorolóxico, boa parte dos Estados Unidos está afectado polo que as autoridades cualifican como un dos maiores temporais dos últimos anos. A tormenta Fern trae fortes nevaradas, chuvia xélida e frío polar. Até 21 estados xa declararon a situación de emerxencia por cortes en estradas e aeroportos. Os efectos desta intensa treboada invernal comezaron a notarse na noite do sábado, con fortes nevaradas como a que cubriu a cidade de Tulsa en Oklahoma. 21 estados dende o centro-sur ata o noreste vanse ver afectados, uns 200 millóns de habitantes, os que as autoridades recomendan non sair á rúa se non é preciso e que se preparen para varios días de moita neve, xeo e frío. Hai xa estradas cortadas e prevese a cancelación duns 8.000 voos este domingo. Precisamente hoxe agárdase a maior intensidade das precipitacións de neve e auga xélida, con especial incidencia nos estados do Atlántico Medio, como Nova York, Nova Jersey, Washington, as Carolinas ou as Virxinias. Hai xa moitos fogares sen luz, arredor de 100.000 entre Texas e Luisiana. O termómetro baixará ata valores récord nalgúnas zonas do centro e do leste. A tormenta polar deixa tamén pegada no Canadá. Alí a sensación térmica foi de 55 graus baixo cero, un frío insoportable que mesmo conxela as cataratas. Aquí en España, a borrasca Ingrid consolídase como a máis forte e consistente dende que comezamos o inverno. Malia que xa comeza a mainar, segue a afectar a maior parte de España. Hai avisos en todas as comunidades autónomas, agás en Extremadura e Rioxa, que chegan ata o nivel vermello no litoral cantábrico. A neve está a afectar sobre todo o norte peninsular. A neve, as chuvias, o vento e as baixas temperaturas seguirán durante o que queda da fin de semana. Ben, Ingrid perde folgos, non baixen a garda, que o mar segue estando moi complicado, e chegan xa máis borrascas, e iso obriga mañá a activar a alerta vermella no interior de Pontevedra por chuvia. Vanse suspender as clases nesa zona. Ten máis datos Alejandro Álvarez.
Sí, pois é unha noticia de última hora. A Xunta de Galicia decreta o aviso vermello por chuvias no interior da provincia de Pontevedra. Polo tanto, nesa zona queda suspendida todas as clases, tanto nos centros escolares como tamén nas escolas infantís, e tamén queda suspendido o transporte escolar. Tamén activa un aviso laranxa en algunhas zonas da provincia de Ourense, por eso ali queda suspendida toda a actividade deportiva no exterior. Iso mañá, porque hoxe o peor xa o podedes comprobar, está aquí no litoral con ese aviso vermello, tanto na provincia da Coruña como na provincia de Lugo, por ondas que poden superar os 10 metros de altura. Xa o estades a ver, sopra con bastante forza o vento aquí nesta punta da barca, e tamén temos un mar moi embravecido. No caso da provincia de Pontevedra, ese aviso é laranxa. Tamén temos avisos en terra por fortes refachos. Nalgúns puntos de Galicia superáronse os 150 km por hora. Son os últimos coletazos desta borrasca Ingrid. Mañá daremos a benvida a unha nova fronte que, como ben decimos, deixa ese aviso vermello no interior da provincia de Pontevedra por chuvias, onde quedan suspendidas as clases e tamén o transporte escolar. Pasaron xusto 5 semanas desde que entrou o inverno. A ver se para dunha vez, porque vamos desde novembro, co frío, a auga e todo, non? A borrasca Ingrid comeza a retirarse, pero seguimos sentindo o seu impacto en forma de refachos de vento que mesmo superaron os 120 km por hora en lugares como Cedeira ou Viveiro. Hai que salir a andar todas as mañanas, llueva, haga viento, haga lo que haga. O temporal costeiro mantén en situación de risco extremo o litoral da Coruña e a Mariña Lucense, con ventos moi fortes e ondas de ata 10 metros de altura que impiden as actividades deportivas no mar e impoñen cautela. Aquí en la distancia para mantener una seguridad, y esto es un espectáculo que, bueno, es digno de ver. Hay que correr polo paseo, está habilitado para correr, no se puede ir a las rochas. Porque en cualquiera de estas te viene una ola, el mar ya sabemos cómo es y vamos, que no la contamos. Desde lejos, el mar se ve desde lejos. Na cidade da Coruña non está permitido o acceso aos puntos máis sensibles da costa. A situación meteorolóxica obrigou a pechar a Torre de Hércules. Hai chaparradas xeralizadas en toda Galicia e virá máis auga. No interior de Pontevedra, a semana comezará cun aviso vermello por chuvias intensas. Eu son optimista, mirei o móvil e teño plena confianza que abrirá. Eu a miña idade xa teño un dito que é un día de vida é un día de felicidade. Veña como veña. Nas próximas horas, a entrada dunha nova fronte moi activa manterá o tempo adverso. Quedan 8 semanas de inverno. Pois imos ver nestes momentos a imaxe en directo da cámara da DXT na Gudiña. Vemos como hai bastante neve aínda na beira vía, a estrada, iso sí, está completamente limpa, a circulación que é bastante fluida. En este punto xa non queda ningún tipo de restricción. Os camións, tamén os vehículos poden conducir sen problemas. Imos tamén ver agora tamén outro punto no que tampouco hai xa problemas, e onte tamén a circulación estivo aquí complicada, sobre todo por os camións. Hoxe, como poden ver, aí na autovía 6, ao seu paso por Pedrafita, total normalidade. Tamén algo de neve, un chisco menos que na 52 na beira vía, e a circulación que é completamente fluida. Aínda así, compre recordar sempre extremar ao máximo as precaucións. Ben, semella que o temporal Ingrid está dando unha pequena tregua, xa marcha son os últimos folgos, polo menos na provincia de Ourense. Esta mañá deixou de nevar, estivo chovendo con certa intensidade na zona do Macizo Central e a situación mellorou en moito nas estradas tamén da rede secundaria. Con todo, aínda queda moita neve acumulada, sobre todo nas aldeas da alta montaña, onde seguen traballando as quitaneves arreo. Andando, todo que non kilómetro. Este é Elías, un gandeiro da aldea de Cepedelo, a máis alta habitada en Galicia, no concello ourensán de Viana do Bolo. Desde o venres a neve non o deixou chegar en coche ata a súa explotación gandeira e os veciños tamén quedaron illados, igual que en Sever. Hoxe contáronos que xa limparon os accesos ali e na maioría das aldeas polas que pasou Ingrid. Onte foi complicado porque non había, os accesos estaban todos interrompidos por a neve e houve que estar na casa. Moita neve, aunque menos que ayer, bastante menos. Ha llovido, se ha deshecho e se ha hecho un pouco de chapapote blanco. Malia a cantidade de neve que aínda queda acumulada en moitos puntos do Macizo Central ourensán, as máquinas quitaneves deixaron as estradas secundarias limpas, como en Vilar de Barrio, Maceda ou Monte de Rama, onde xa puideron ir ao bar. Hice una prueba científica y medí el espesor, que daba 27 centímetros de espesor. Carai. En esta aldea que te digo, de Aedrada. Hoxe xa podemos vir tomar un café.
Limparon bastante los coches sacanieves, sacaron la nieve por aí arriba. Xa derrete. Isto agora xa hoxe queda derretida, pero para mañá noite dá outra vez aos 400 metros, 600, entón hai que estar preparado. Pepe das Corraínzas prepara o camiño para saír co coche. Aquí, di, xa están acostumados á invernía. Eso nada, eso hai que ter leña no chirme, e o fumeiro cheo, e o carallo, e viño bon da ribeira de Cristo Sende, e xa está. Está no ben como os dantes, agua falta facía, que chova no inverno para ter agua no brao. Chuvia, néboa e neve que vai quedando nos altos, pero a situación meteorolóxica vai mellorando e moitos aproveitan para xogar e ver a neve por primeira vez. Pois o vento provocou o peche da estación de Manzaneda. Aí o están vendo, dende a propia estación consideran que non é seguro abrir nestas condicións. Indican que permanecerán atentos a posibles cambios dos que informarán a través das súas redes sociais, pero que primeiro é garantir a seguridade nas súas instalacións. A Asociación Veciñal Vigo Centro solicítalle ao Concello a retirada das casetas do coñecido como CIES Market da Alameda, instaladas dende o pasado mes de outubro. O colectivo denuncia o impacto que a montaxe e a celebración do mercado tiveron no parque. A Asociación Veciñal Vigo Centro pídelle ao Concello que se retiren as casetas do mercado da Alameda, coñecido como CIES Market, que comezaron a instalarse o mes de outubro pasado. O mercado abriu a mediados de novembro e mantívose ata o final das festas do Nadal. A Asociación Veciñal denuncia o impacto que a montaxe das casetas e a celebración do mercado tivo no parque, onde hai especies centenarias. Los arbustos están en un estado deplorable, podéis encontrar porquería absolutamente por todas partes, solo hay que echar un vistazo para verlo. Y luego también hay que pensar que este es un espacio de encuentro para la ciudadanía viguesa, es un sitio en el que la gente viene a hablar, a pasear, a convivir, a jugar, y que pues estando como está difícilmente, ¿no? O mercado está xestionado pola agrupación de empresarios de eventos, feiras e mercados de Madrid, que pagou 10.000 euros por ocupar a Alameda durante 3 meses, ata finais de xaneiro, con 75 casetas e unha noria. Esta última xa foi desmontada. Esto se regala a una empresa de Madrid para que gane dinero ellos, porque ya os digo que le pagan muy poco dinero al Concello de Vigo, y se priva a la ciudadanía de disfrutar de estos jardines durante mucho tiempo, con el consecuente impacto medioambiental que está teniendo. A Asociación Veciñal Vigo Centro comezou os trámites ante a Dirección Xeral de Patrimonio da Xunta para que o Xardín da Alameda sexa declarado ben de interese cultural. Esta é a pregunta que nos facemos hoxe. Levar a man o peto e ver canto levamos en riba. A media da eurozona rolda os 59 euros. España está un chisco por riba, porque nós na carteira habitualmente levamos uns 60 euros. E por moito que o uso da tarxeta vaya gañando terreo ano a ano, en España 6 de cada 10 pagos seguen facéndose en metálico. Somos os cuartos de Europa que máis o utilizamos. En Países Baixos, ollo, por exemplo, chama a atención que só 2 de cada 10 persoas, 1 de cada 5 segue utilizando e manexando efectivo. Que usemos máis carto, din os expertos que ten que ver con aspectos culturais e sociais. Pero os novos, no pago entre persoas, o favorito é o Bizum. Damos boa fe porque aquí no peto non levamos nada. Os que prefiren o diñeiro físico non se fían hoxe en día dos sistemas digitais. Pago en tarxeta ou en efectivo. En España e no resto da eurozona, o máis común é recorrer a billetes e moedas. Sempre efectivo. E se pagamos sempre con tarjeta, chegará a desaparecer o efectivo. É o sistema de pago habitual en 14 dos 20 países que comparten o euro e representan algo máis da metade das transaccións globais. Facelo con tarxeta é cada vez máis frecuente, din que tamén é máis eficaz e rápido. A la ventaja de la tarjeta es que es más cómoda, es sacarle y ya pagas al momento, el efectivo tienes que andar con moneditas. Con tarxeta ou con móvil directamente, porque é máis práctico. Non tens que andar con cartos, nin te equivocas, nin miras o total ali, pos o móvil e xa está. Mais en tarxeta, pois que é máis cómodo. Equivocome menos nas voltas, sin estar esperando que che den voltas ni nada, pois é máis rápido e máis efectivo. Ambos os métodos de pago conviven porque aínda segue sendo común levar algo de cartos para gastos pequenos. Deberás pagar máis en efectivo que en tarjeta, estamos máis controlados. Pero, bueno, é a comodidade de non andar con moito efectivo. Por menos de 50 euros non levo, a verdad. E outras veces vou sin nada.
sempre levo, pero levo 10 euros, 20 como máximo, para o café de media mañá. A confianza na moeda, o costume e o control dos gastos son algúns dos aspectos valorados por quen paga en efectivo. E a tarjeta podes gastar o que ti non queres. E entonces, co efectivo, vas todo seguro. En España, o 98% dos pagos realízanse en efectivo, fronte ao 88% que o fai con tarxetas. O móvil fanse 4 de cada 10 transaccións. Cartos non sei, imaginamos que tamén, pero en Xinzo o que seguro hai agora mesmo é moita xolda. O Fareleiro é o primeiro domingo con actividades no entroido máis longo de Europa. Andrea Otero, cal é o ambiente arestora na vila? Pois, David, xa comezamos a ver moito ambiente aquí en Xinzo de Limia, onde, como vedes, a xente está quentando motores para esta tarde, para celebrar o domingo fareleiro. Ás 5 da tarde, nesta Praza Maior que estades vendo, vai comezar a batalla entre veciños e visitantes, e a festa continuará despois polas rúas do casco vello da vila Ourensá. Aquí en Xinzo o entroido é todo un sentimento, e nin o frío, nin o mal tempo poden frear este festexo. Tamén os hostaleiros da vila, cos que estuvemos falando, celebran que estas son datas clave para eles e que teñen cheo total durante todo o entroido, que durará ata o vindeiro 22 de febreiro. Son os preparativos do Domingo Fareleiro, co que Xinzo da Limia inaugura o seu entroido, un dos máis longos de Europa. A gran farelada desta tarde na Praza Maior marcará o comezo de 5 semanas de celebracións. É o máis que podemos facer. O entroido de Xinzo é único, único. Sin él non podemos vivir. É que ves, é que andamos pasando o ben e disfrutando do noso entroido. Que a pesar de que o tempo non axuda moito, pois non importa, non ves? O importante é ter humor e ganas de divertirse. O entroido transforma Xinzo nunha celebración constante. 25 agrupacións musicais animarán as rúas con 70 pases durante o próximo mes. O entroido, para nós, para os que somos daqui da Limia, significa todo, vamos. É unha tradición de hai moitos anos. O entroido para nós é como é o principal, é dicir, o que nos presenta como pueblo. Mellor que a outra cousa cualquera. Declarado Festa de Interese Turístico Internacional no 2019, o entroido atrae a Xinzo numerosos visitantes, con reservas que se planifican con moito tempo de adianto. Si, hai algunha que quedou xa reservada do ano pasado. E xa temos unha reserva para o ano que ven. Pero claro, esos xa son conocidos, xa deixan todo pago, anticipado e todo, sin problema ningún. O entroido non fixo máis que comezar. Por diante quedan outros 4 domingos, o Oleiro, o Corredoiro, o de Entroido e o de Piñata. Como di o lema deste ano, o entroido de Xinzo non se explica, vívese. Pois fíxense agora nestas imaxes. A borrasca Ingrid non amedrentou os felos de Maceda, que un ano máis percorreron as aldeas do municipio situadas ao pé da Serra de San Mamede. Os felos da Corga fixeron fronte ás baixas temperaturas e a neve e fixeron das súas entroidadas. Os felos son unha máscara emblemática moi apegada ás orixes desta zona da montaña de Ourensá. Adoitan vestirse o de felo os mozos solteiros, pero tamén os hai casados e cada vez hai máis mulleres co traxe de felo, a personaxe que nos días de entroido son a lei e os que levan alegría ás aldeas de toda a vila de Maceda. Na casona de Mouriscade, en Lalín, hoxe é día de matanza comunitaria, porque este ano faise entre a veciñanza de 4 parroquias. Toñito, un porco de 200 kilos, foi o exemplar sacrificado para representar todas as fases deste festexo que se celebra xa dende hai 26 anos. Toñito chegou ao seu día da matanza xa sen vida, pero iso non impediu que a representación de hoxe fose completa. Santiago da Xesta é o seu executor. Nós temos algo amansado. Temos algo amansado porque é demasiado grande e se nos amansa un pouco é malo de coutar. Hai diferencia de uns a outros, sí, hai diferencia. Algúns berran moito e outros quedan cortados e xa nin berran. Foi o caso de Toñito. Bateuse, pero nin chiu. En canto lle cravaron o coitelo, recolleron o sangue para as filloas e de contado empezaron a chamuscar nel antes de que viñese a chuvia.
Unha vez que se chamusca o porco, hai que facer o proceso de abertura, é dicir, abres o porco en canal, sácanselle as súas miudanzas, despois as tripas pasan ao carro que está detrás, bosa, e aí é onde se enfían as tripas, aí é onde se saca a grasa das tripas e despois no lavadeiro da casa, que é onde se facía totalmente, era onde se lavaban as tripas, onde se sacaba, por así decirlo, a parte sucia do porco da parte limpia da tripa para que realmente quedara para facer o chourizo. Despois, unha vez que se fai eso, xeralmente colgas o porco. E aquí entra en xogo outra figura fundamental deste festexo. Dios ten que estar en todos os sitios, pero se non podía, entonces mandou a min, para que controle un pouco esta xente, porque hai de todo, hai os que están matando no porco, pero outros veremos o que están facendo por aí. É a miña misión miña. Agora, cando colguen o porco, voulle botar a bendición, para que quede bendito, e despois só poden partir e facer o que queiran. A par, o forno está listo para a cocedura do pan. E como a matanza é traballosa, a celebración remata cun xantar conxunto para todos os participantes. Non comerán a Toñito, que aínda hai que salgalo e picalo pre chourizos, pero non faltará con punchelo bandullo nestes días previos ao Entroido. Na terra do cocido, se non comemos, a ver, que se vai a facer? Hai que comer, darlle justo á vida, ao corpo e a todo, que é o que se leva, que son 3 días. Se o di o señor cura, teremos que lle facer caso. E despois da matanza xa hai para facer un bo cocido galego. Neste caso non é o de Lalín, pero dende hai 18 anos en San Paio, no concello ourensán de Maside, celebran a súa tradicional festa na honra de San Pablo. E fano comendo cocido, dentro dunha carpa con calefacción, onde cada ano centos de persoas se achegan para gozar dun dos pratos típicos desta época de inverno e xa de Entroido. A festa que antes só era relixiosa transformouse nunha cita gastronómica grazas á Asociación de Veciños da Aldea de San Paio, na parroquia de Piñeiro, en Maside, o carón do Carballiño. En Rábade, esta fin de semana renden homenaxe ao mexillón. Escoitaron ben, establecementos deste concello lucense elaboran varias receitas con este molusco que conta xa cun oco todos os anos no calendario e das festas gastronómicas máis madrugadoras da provincia de Lugo. Cinematográfico y social del año. Milagro laico. Os bares de Rábade serven de escaparate para o mexilón galego. Financiados pola Consellería de Pesca, repartíronse 1.200 kilos entre os negocios de hostalería para facelos como degustación de balde. Cada vez nos bares fan máis experimentan máis e fan así máis recetas, entonces pues estamos encantados. Xa van 21 anos de celebración. Todo comezou a raíz do desastre do Prestige para promocionar o consumo dos produtos do mar. Nos ocurriusenos que un xeito de colaborar naquel momento pois era adquirir peixe, algo relacionado co mar, para que a xente pudera probalo e perder un pouco medo. E, bueno, así comenzou, gustou moito e seguímoslo facendo e que dure moitos anos máis. Cada establecemento prepara os mexilóns ao seu gusto. Nosotros limpiamos, es todo un proceso de limpiarlo, lavarlo bien para que no lleve nada de tierra. Y hacemos todo al vapor, y hacemos salsa vinagreta, picante para los que les gusta, y no picante para los que no les gusta, vinagreta normal. Y hay gente que le gusta con alioli también. E os clientes encantados coa iniciativa. Riquísimos, además hai unha proteína fabulosa, o sea que recomendado para todo o mundo. É un produto de cercanía, e iso é moi importante. Entón, aparte que pódese preparar de moitas maneiras e sempre está ben. Unha degustación que ademais coincide coas festas de Rábade. O filme Los Domingos, de Alauda Ruiz de Azúa, foi a gran triunfadora na gala dos premios Feroz, que se celebrou a noite pasada en Pontevedra. Con 5 galardóns, entre eles os de mellor película e mellor dirección, impúxose a Sirat, a outra gran favorita da noite. O filme do galego Oliver Laxe obtivo 2 premios, entre eles o de mellor música original e o de mellor tráiler. Tamén houbo protagonismo galego noutras 2 categorías. O premio a mellor serie dramática foi para Yakarta, producida entre outros polo vigués Fran Araujo, e na categoría de arrebato de ficción o galardón foi para o filme Ciudad sin sueño, do director de orixe galega Guillermo Galoe. 4.000 personas viven sin sueño. Cada centímetro de la película ha sido trabajado infinitamente por un grupo de artesanos, de artistas que tienen un talento extremo. Y sabemos hacer buenas películas aquí. O
Tenemos que hacer buenas películas y lo estamos demostrando. Sirat ha tenido la suerte de poder escalar todo ese talento, pero es representación de una manera de hacer cine madura. Veña, e agora o que toca é o momento perfecto, pasando as 3 da tarde para coñecer que teñen preparados os compañeiros de Hora Galega. Moi boas, María. Moi boas, pois hoxe en Hora Galega queremos renderlle un homenaxe ao mar con Leticia, con Samuel e o Parapeta que levan o salitre no sangue. Eles como mariñeiros falaránnos dos medos, dos sacrificios que implica o mar, pero tamén da parte positiva, que é moita. E hoxe un día certamente destacado nos almanaques de Ourense, porque hoxe comeza o entroido de Xinzo de Limia, o primeiro domingo dos 5, que celebra todo este entroido máis longo de Europa. E ali, por suposto, estaremos a partir das 4 da tarde aquí en Hora Galega. Que ganas, estaremos atentos. E atendan tamén agora porque imos amosarlles unha nova fazaña do escalador estadounidense Alex Honnold. Un reto cunha expectación máxima. Honnold escalou os 508 metros do rañaceos Taipei 101 en Taiwán. Ascendeu polos 101 pisos deste edificio sen cordas nin protección. Todo un logro retransmitido en directo e que xerou unha alta expectación. Con todo, o desafío encara un importante xoven perigo. Antes de marchar, lembramos-lles a noticia que arrancábamos este telexornal. De novo, a Xunta activa para mañá alerta vermella por chuvia no interior de Pontevedra. Acabamos de coñecer esa información e, como dicimos, é importante porque vanse suspender as clases e o transporte escolar durante toda a xornada nos centros educativos e escolas infantís no interior desta provincia. Na provincia de Ourense, pola súa parte, actívase a alerta laranxa e tamén quedan suspendidas as actividades no exterior dos centros educativos en varias zonas. Agora sí, o que imos é a información deportiva, xa saben, toda esta información vai estar na nosa página web en g24.gal, tamén os deportes e ademais temos unha tarde deportiva con moitos partidos. Si, unha tarde moi completa, xoga o Celta a 6:30 en Anoeta e faino o Deportivo ás 9 en Riazor ante o líder da segunda división, o Racing de Santander. Uns minutos, falamos destes encontros.